Parte da praia do Preguntoiro de Vilaxoán está sen area. O areal creouse de xeito artificial hai décadas, as correntes cambiaron e agora é imposible manter a forma habitual da praia. Os veciños e usuarios advirten dun problema. Sen area, a zoa convértese nun lugar perigoso. Cándido mira con pena o estado en que está a súa praia favorita, a do Preguntoiro, no concello de Vilagarcía. Leva media vida vindo a ela e sabe que este verán tampouco haberá rehabilitada. O mar pide, o sea, reclama esa área, entonces que fai? Lavar continuamente esa zona. Co cal, cando baixa a marea, é un peligro público para a xente, non? Porque formigón puro. Os veciños de Vilaxoán levan anos pedindo que se rexenere esta praia que mesmo chegou a ter bandeira azul. Hai 7 anos, Costas do Estado encheuna de area, pero agora o organismo non ve claro que sexa eficiente seguir facendo. Certo que aquí fixeron un recheo con area, bueno, despois de moitos temporales, xa leva varios anos así nese estado. O sea, tal como vedes agora, que a marea baixa, pois o escalón ainda máis alto. Os vilagarcianos que veñen aquí, moitos vilagarcianos veñen a esta praia, atopanse ese mesmo problema. Por se fose pouco, existe un problema de competencias. A xestión do areal en si pertence ao Estado, pero o paseo e toda a parte construída é de Portos de Galicia, unha zona afeada pola presenza de canalizacións á vista e a deterioración do material que tamén consideran perigoso. Que es peligroso, sí, porque lo tengo visto con la marea baja y es peligroso. É perigoso, xa se ve que é, non hai moito que... Xa se ve que aquí veñen unha playa moi familiar, bueno, pois os nenos aí podense dar un bo golpe. Pola súa banda, o Concello de Vilagarcía, co que falamos esta mañá, confirmounos que xa encargaron un estudo de dinámicas de arrastre do mar para saber de xeito científico e con datos se realmente é eficiente ou non seguir levando area a esta praia que é un dos enclaves máis emblemáticos de Vilaxoán. Veciños de Caldas de Reis denuncian a aparición de centos de peixes mortos no leito do río Umia. Sospeitan que se deben os cambios bruscos no leito pola manipulación do encoro. Na parroquia de Segade de Baixo, en Caldas de Reis, coñecen ben as subidas e baixadas do nivel do río. Nun paseo por unha zona xa sen auga, os veciños atoparon centos de peixes mortos. Non sabemos exactamente se é esa consecuencia del encoro, porque tampouco sabemos en los baremos que tienen para medir. No sabemos cuál es el límite para subir ni el límite para bajar. Un día puede estar alto y a la hora puede estar por los tobillos. Entonces tampoco sabemos de quién es un poco la culpa. Lo que sí que estaría bien es que se tomaran medidas e se buscara unha solución ante isto, porque non é a primeira vez que pasa. Din que no inverno non pasa moita xente polo lugar, polo que moitas veces episodios como este pasan desapercibidos. Invierno nada, no viene nadie, fue de casualidad y ahora, como puedes ver, falta la mitad de ellos porque ya se los comería algún ave o algún animal. Dentro de 2 días a lo mejor aquí ya no habría nada, o sea, no nos enteraríamos de nada. Yo pienso que estaban desovando, porque ayer estaban desovando y no tenían casi agua, porque como puedes ver el río lleva un caudal casi mínimo para el mes en el que estamos, que sería más propio de julio, y pues se quedaron, le bajarían rápidamente, ellos se quedaron aquí y nada más. Reclaman que se tomen medidas para evitar este tipo de situacións que afectan os peixes, pero tamén as árbores. Vistes los árboles que se quedan así con las raíces al aire, después se caen. Bueno, al final esto tiene unas consecuencias. Debería de alguien, que yo sé que hay gente muy competente y muy preparada, que debería de petar en la mesa y realmente las cosas que tienen valor, porque el agua es vida, y sin el agua no somos nadie, y estas cosas hay que darle el valor que tienen y buscar una solución, porque esto lo estamos acortando muy rápidamente. A beira do río Umia discorre un paseo moi transitado. Lamentan que non se coide a natureza e algúns elementos, como unha antiga ponte a que lle falta unha pedra e quedou inutilizada.